Atopámonos aquí no Centro de Saúde de Maceda. Enterámonos o venres pola veciñanza de aquí de Maceda de que tanto luns como martes íbamos a estar sen médico aquí no Centro de Saúde. Parécenos unha irresponsabilidade total por parte da xerencia de que se deixe sen médico aquí en Maceda nestes días de Nadal, que a población sube. Estamos a falar dun concello de 2.800 habitantes, aos que hai que sumar as familias que veñen a ver aos seus familiares estes días. Se hai algunha urxencia entre hoxe e mañá pola mañá, non temos a ningún médico que recurrir, temos que recurrir a outros centros de saúde. Levamos todo o fin de semana chamando a dirección do hospital, non tivemos resposta, tivemos malas contestacións, polo que eu tamén me pregunto cal foi a razón de non darnos a información sobre a xestión dos médicos no día de hoxe e no día de mañá, se é que non podían ou que non querían. Parécenos moi grave e unha falta de responsabilidade total hacia a cidadanía do rural.